A costura semi-invisible é aquela que se ve desde o interior da prenda, pero non desde o exterior. Como vedes, o tecido non está subrilado, porque o subrilaremos ao tempo que cosemos. Comezamos cunha puntada como a do subrilado, sen que pase o exterior, e que só colla a parte de arriba. Da parte de abaixo collemos unha febra, o máis fina posible. Repetimos o proceso. Collemos unha puntada da parte de arriba e unha febra da parte de abaixo. Rematamos a costura na parte de arriba, pasando a agulla dentro do fío. Outra vez. E unha vez máis. Agora quitamos o ganduxo e comprobamos que a costura quedou ben feita, que non se nota desde o exterior. Esta é a diferencia ca costura invisible. E aquí está a nosa costura semi-invisible.